Bueno, Víctor, a título personal, quiero preguntarte un poco, pues, cómo te has sentido, qué tal has estado, porque, corrígeme si me equivoco, creo que tu última titularidad había sido en enero. Hoy volviste a la titularidad, se te vio muy activo, muy presente en el juego del equipo. ¿Qué tal te sentiste tú? Sí, la verdad es que me he sentido muy bien, tenía muchísimas ganas de volver a jugar titular, de volver a jugar con mi gente y lo he intentado aprovechar. He tenido ocasiones, he dado algún pase, pero bueno, no las he finalizado para poder ayudar al equipo a ganar. Pero bueno, nos vamos con la sensación de que deberíamos haber ganado y bueno, hemos sacado un punto más que nos acerca más a uno de los objetivos y intentar conseguir el otro objetivo. ¿Crees que es un poco la línea a seguir del equipo? Sí que se han visto, pues, con más ocasiones de gol, más llegadas que el partido contra Unionistas, por ejemplo, que comentaba el míster. Entonces, ¿crees que esta es la línea a seguir? Sí, claro, es la línea a seguir. Al final, un equipo que no recibe goles siempre está muy cerca de ganar. Y, no, y un punto cada partido también te acerca mucho más a cualquier objetivo que puedas tener y aparte la solvencia que tienes ahí atrás, que no es solo de la defensa ni del portero, que es de todo el equipo y lo que te digo, cualquier empate, cualquier 0-0 te llega, en cualquier ocasión tienes la victoria en la mano. Mágoa desa oportunidade, non, Víctor? Non sei se dubidas un pouco con ese amago e dalle a opción a Álvaro a sacar. Sí, eu dende o primeiro momento en que regateo, metelle a punteiriña ao central, estou todo o tempo mirando a ver se ya podo pasar a compa para que ela empuxe, pero no momento en que xa non vexo que non hai opción para pasarlla, decido tirar e intento amagar e a ver que fai o porteiro, e xa me acerquei demasiado a él, e intento tirar ya a cabeza, e xa abarcoume bastante portería e, bueno, parouma e a seguir. E logo intentei ter algunha ocasión máis, tiven outra na segunda parte, tiven outra ali que corrín pola banda para darlle a Alberto, que acabou en gol de comba en fora de xogo, pero bueno, non foi hoxe o día para intentar axudar ao equipo con goles nin asistencias, pero bueno, un puntiño máis o que falábamos. O equipo está xerando o preocupante, como decía antes o capitán, e que non tiveses oportunidades, non? É que para min o preocupante sería non ter as ocasións. O equipo ten ocasións, eu creo que o Ourense hoxe poucas ocasións tivo, eso sí que sería o preocupante. Ao final, tivemos a miña, tivemos a de Compa, tivemos a de Alberto, tivemos un tiro de Yelko, van a entrar, van a entrar. Hai que seguir na línea que falábamos antes de portería a cero, e a partir de aí van a echar vitorias. E cando non cheguen, empatar 0-0. Esta liga que arde, por arriba hai un 4 empate, vos ainda tedes esa bala na recámara do partido de Guecho. Sí, non sei como quedou ao final o equipo o Real Madrid Castilla que xogaba antes que nós. Empate. Empate. Bueno, pois estaremos terceiros ou cuartos, estamos nunha posición que é boa, con un partido menos, que temos que ir a gañar. Gracias.